Bueno, boas tardes a todos e a todas. Comenzamos este pleno ordinario do mes de marzo. Primeiro punto, a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Se tendes algo que comentar sobre a acta, se non procedemos a votación. Non tengo nada. Pois procedemos a votación. Votos a favor? Queda aprobado. Pasamos ao segundo punto do día, recoñecemento extrajudicial de crédito. Pasamos a proceder a aprobar este recoñecemento extrajudicial de crédito de facturas varias do 2025 por un total de 106.369,05. Son distintas facturas pendientes do ano pasado e para poder incorporalos e pagalas durante esta anualidade veremos a aprobar. Queres comentar algo ao respecto? Bueno, eu comentar un pouquiño, son reiterativo, pero a ver, se fai uns cuantos plenos atrás dicíamos a canto estaba o período de pago, volvemos ao de sempre. Fai 2 meses que fui no último pleno ordinario, tamén había unha relación xa bastante extensa de facturas pendientes do ano pasado, con bastante desorden, e seguimos con outra relación de facturas pendientes. É certo que empezades no mes de setembro, outubro, noviembre, e de repente saltase, non sei quen é, non boto a culpa a nadie, pero saltase de febreiro do ano pasado, 14 meses, que era da festa de Filloa. Danse conta da festa de Filloa por un lado e quedan facturas aí despois de 14 meses. A ver, ou somos máis serios, ou senón aquí algo está pasando. É dicir, a xestión pois brilla por a súa ausencia, depois falábamos de que debíanse, e agora estou vendo o que se debe, o que se debía antes, o que se sigue debendo, e depois veñen as eléctricas. Por tanto, o desconcerto da xestión é absoluta. Con estes datos, como dice o refrán, o dato mata o relato. É dicir, non fai falta decir máis nada, que con estes datos podemos suprimir todo o demais. Pero, xo dixo un outro día con toda, xo dixo no anterior pleno, pero volvo a decir, se temos aí unha factura pendiente dunha urxencia, prioridade, unha empresa da Daña que fixo unha urxencia, por favor, pedíndose de favor por parte do encargado de obras para que fora atender a unha urgencia que era unha inundación dunha vivenda familiar, tanto en San Mamede como en Trece, e ora non se quere traer. Debe de la traer, contado co apoio noso, porque é necesario que as urgencias hai que atendelas. Te imagínate que arde unha casa e ven alguén a atender e hai que pedir ou comprar calquer cousa. Pois é unha prioridade, é unha urgencia. Por tanto, debemos ter en conta iso. Por tanto, invito a que se traiga aquí, que se aprobe e se lle paga. É unha empresa da Baña. Porque aquí ao final parece que se dá máis mérito aos de fora que aos da Baña. E iso é o que quero dicir con isto todo. Nós vamos votar a abstención porque queremos que contar que se lle pague aos provedores. Pero ao mesmo tempo tamén fago esa incidencia para que se teña en conta a empresa esa que falta, que me parece que é de recibo que se lle traiga aquí e que non pasa nada. É dicir, que con todas as consecuencias que se fixo da prioridade da urxencia. Ben, traemos aquí 100.000 euros para recoñecer. Vostede fala de gestión. Gestión foi a que fixo vostede, que nos deixou pois unha débeda aquí de máis de 1,5 millón de euros. Esa sí que é a gestión que di vostede, eso de que o dato mata o relato, non sei que estaba comentando antes. A realidade é esa. A xestión que facemos nós, si é certo que hai facturas que pagamos con prioridade, sobre todo provedores locales, como poden ser os servicios que fan os nosos taxistas ou comercios de aquí, ou comercios de fora, pero que son pequenas empresas que necesitan facer o pago. Hai outras empresas que evidentemente non teñen esa necesidade inmediata de que se pague, falase con elas e son facturas, bueno, que se van pagando según se vai tendo consignación presupuestaria para poder pagar. Volve a dicir o mismo desas facturas desa empresa, señor Cardeso, por que non o pagou vostede no seu momento? Porque son facturas todas elas prácticamente de pre-campaña e todas elas sin un informe de necesidade, sin unha RC correspondiente para poder facer o pago, o sea que están mal desde o inicio. Eu xa llo dixen, aquí xa tuvemos outras empresas que nos reclamaron facturas do mesmo estilo, fomos ao juzgado e deunos a razón. Non son facturas que cumplen, non son facturas que temos obligación de pagarlas. Estas facturas están aí, volvo a insistir, son facturas que podemos mirar as datas e son, podese dicir que preelectorales, incluso a maior parte delas. Ninguna delas ten un recoñecemento de crédito para poder facer o pago, ninguna delas ten informe de necesidade. Entonces,
bueno, pois están aí e de momento, hasta que se busque a legalidade correspondente, non se vai proceder a pagar. Si ten tanto ímpetu en que se pague, volvo a insistir, está aí o juzgado, que vai ao juzgado, se o juzgado lle dá razón, xa nos pasou outra vez, 90 e pico mil euros nos reclamaban, foron ao juzgado, perderon porque non tiñan bueno, pois as facturas que eran tamén durante o seu mandato non cumplían cos requisitos mínimos para poder facerse tales obras. Polo tanto, non se traen aquí porque a día de hoxe non se va a recoñecer esas facturas como para facer o pago. Bueno, pero ao respecto do que dices, vamos a ver, ti confundes tociño que velocidade. Cando se foi ao xuzgado por aquelas facturas eran aumentos de obra de despois de 18 anos que presentaron. Aumentos de obra, que é distinto a isto. A necesidade, cun informe que viu o técnico actual, non o técnico de fai 10 anos, o técnico actual, da necesidade de poder actuar, foise ver ali, pediuse por favor para que entrara unha máquina pequena para poder actuar ali detrás das casas e poder levantar aqueles que eran unhas lousas e poder entubar aquilo para que non fora agua para ali. Tanto un lado como outro, pedíndose de favor a unha urgencia e me dices que non queres traer. Oye, se te parece a ti que non é preelectoral. Foi que... Non, se a inundación ven cando ven, hai que actuar, non? Digo, se che entra agua na casa ou che hai un incendio, é preelectoral. Home, destes datos sabedes vos moito, Destes datos. Por lo tanto, eu digo que se é o técnico, está aí para ver a Luís, pregúntalle se é certo que foi ali, está aí o encargado de obras en aquel entonces, además está ainda algún obrero que está aí. Por lo tanto, non é aumentar nin é discurrir nada do outro mundo. É a realidade palpable dunha urgencia necesaria en aquel momento. Ora, se o queres entender así, ben, se non queres pagar, non pagues. Agora, me parece a min que é unha situación puntual que se debe ter en conta, porque hai outras situacións que veñen este listado, os que aprobamos ou que se aprobaron xa no anterior pleno, todo iso, que de xestión non sei onde pasa. Só dixen moitas veces que as facturas que hai en algúns e tal, a decir que por tornillos e por tal, si, é o título, pero o título vai detrás do resto, Eso só digo aquí claro. Pois está aclarado que esas facturas son o 80% colocacións de tubos, aceras diante de casas... Claro, os tubos que non hai ningún informe ao respecto, non hai retención de crédito para facer eses traballos, polo tanto, hasta que se solucione ese problema non se van a pagar. Respecto desta relación de facturas, procedemos entón a votación. Se quere comentar algo? Sí, pola que fixeche referencia, que sí, que está datada en febreiro, pero esa factura non é que non se quixera pagar. Houve un problema con este proveedor en concreto que presentou mal a factura, porque eu sí que, máis ou menos sí que fago un seguimento das da Fillón. E estaban todas pagadas e saltou no sexta porque había un erro na factura e falouse con eles. De aí que se pague tan tarde, porque se non sabes que non hai nada máis asociado. Esta factura realmente foi unha problemática deles, do registro deles. Entón, si está, digamos, que pasou ao noso sistema en febreiro, pero realmente detectouse, eles non tiñan, había algún concepto mal, non sei explicar, pero si se falou aquí con tesorería, chamouse, eles tardaron muitísimo en emendar o error, de aí que vai aquí. Esta é da que eu teño consciencia, e si desde tesorería a mí sí que se me dixo. Eu non digo o contrario de que porque cantache aí, pero bueno, claro hai veces que tamén cantan como cando sacaches a do SGAE, claro, hai veces que o SGAE manda a factura cando cha manda, e moitas veces van mal, e evidentemente tampouco íamos pagar, neste caso a SGAE, ou que non é, de feito a nos adjudicábanos unhas actuacións que ni siquiera se fixeran na baña. Entón, entre que ti falas con eles, dices que eso non vai así, tal, claro, hai veces que o tempo corre. Bueno, pois aclarado isto, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Aprobado por maioría. Pasamos ao terceiro punto, outro recoñecemento extrajudicial de crédito de consumos eléctricos durante o 2025. Son facturas tamén de electricidade que quedan pendientes de pagar, traense aquí para facer o recoñecemento de ditos gastos e de ditas facturas por un importe de 87.706,30. É unha circunstancia similar, facturas que están pendientes de pago, hai que aprobarlas para poder proceder a pagarlas durante esta anualidade. Queres comentar algo ao respecto? Non, ben un pouco no sentido que comentei antes. A ver, aí aparece desde o mes de abril. Do mes de abril para diante non se pagou ninguna. Con algunhas facturas de xaneiro do 24, que tamén as metedes con calzador. Están aí, non se invento eu. Sí, sí. Ah, vale, pero
van primeiro octubre... Si se traen aquí é porque están sin pagar. Pero vamos a ver, José Antonio, entendemos o orden que é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Volvo a dicirlle que o orden o marca a alcaldía, neste caso o marco eu. Se eu considero que ten prioridade pagar outras facturas e non as do consumo eléctrico, pagas as outras. É preferible pagar a proveedores e non as grandes empresas do consumo eléctrico que saben que van a cobrar a razón, pois eso, 8 meses ou 9 meses. Estas empresas non teñen ningún inconveniente en que se lles pague máis tarde. Por lo tanto, vamos a seguir dándolle prioridade ás empresas que necesitan os cobros e retrasando as empresas que, bueno, pois que son solventes e non teñen esa necesidade de cobrar. Deixame acabar a exposición que eu quería, porque eu dixenche que meterse con calzador, porque empezas en abril, maio, junio, julio, chegas creo que hasta julio, e depois empezas xaneiro de 24, Podías empezar xaneiro de 24, así en orden, prefiero eu, o orden. Xaneiro 24, o que queda? Porque senón aquí parece que hai que andar lendo letra a letra. Déixame acabar, despois ti di todo o que queiras. Porque ao final, ainda que che diguen a ti misa, ti fai o que che dé a gana. Isto ven a suceder o que pasou xa no ano 21, cando nós entramos a través da moción de censura, tamén as facturas da luz estaban sin pagar, incluso con cortes de luz en locales sociales. Locales de Gosende, locales da Carballeira, locales de Corneira, locales de todo iso. Eso foi a realidade. E aquí, ojalá que non pase, porque agora xa cambiou un pouco a normativa, pero vai un ano. A un ano de retraso. As do 26 pagaránse cando? No 27, no 28, no 29. Que ti entendes que teñen que ir por prioridade? Eu creo que deben ir por un registro. Un registro actualizado e vaise pagando conforme van aparecendo. O que non pode ser é asalto de mata. Isto é o que está pasando, salto de mata. De aí que depois pago a quen aos amigos e aos outros deixos aí a deber. Durante os últimos 28 anos pagou usted cando quiso? Cando quiso non, cando intervención, pero iba por registro, Eu non escollía como escolles ti. A gestión estamos facendo nós e facemos o pago según as necesidades que consideramos. A gestión sabes o que dixaxe 60 días, varias veces. E non te posaxe rojo, claro, son 60 días, non? Son 60 días. E o que daba o período medio de pago, que non o inventou. Pero o que é 60 días, home? Ainda me queres dicir que tamén o pagas en 60 días? Eu non lle estou dicindo. Bueno, vale, menos mal. Porque aquel día dixéchelo aquí diante de todo no pleno que a 60 días, 45 a 60 días. Si, home, si. Basta agora dicirme a min do que... Porque algún proveedor tamén chama, E algún proveedor xa se botou fora. Mire que casualidade que dixo vostede que cando entrara coa moción, efectivamente, entraron coa moción e volvo a insistir, deixaron un pufo no Concello de máis de 1,5 millón de euros. Sigo aumentando, a ver, o mellor contas que a subvención e con todo. Sabe os expedientes que traemos para aprobar. Sabemos o expediente de reconocimiento. Procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. E agora non habría máis na parte resolutiva, pero vamos a someter a urxencia a inclusión de un punto no orden do día. Este punto é a de a bonificación do icio da traída de agua da comunidade de usuarios de Busto. Entonces, nun principio votamos a urxencia e despois votamos o punto. Entonces, votos a favor de incluir por urxencia este punto no orden do día? Sí. Por maioría. E agora pasamos ao punto en sí. Como dixen antes, trátase de aprobar unha bonificación do icio da traída de agua da comunidade de usuarios de Busto. Hai unha comunidade usuaria de aguas en Busto que van a realizar, pois solicitan unha comunicación previa dunha obra consistente en traballos de reposición de tuberías de traída de agua e depósitos de almacenamento e distribución. O orzamento para dita obra son 36.494, IVA a parte. Entendemos que revisando a ordenanza do icio no artigo número 8, onde fala das bonificacións, inclui o apartado C, onde di que pode ser hasta o 90% unha bonificación a favor de a construción e instalación ou obras que sexan declaradas de especial interese. Neste caso, todos sabemos que o suministro de agua debía de ser xa posto a disposición dos veciños por parte do Concello. Neste Concello e moitos outros é inviable facer este tipo de actuacións, ainda que agora estamos en moitas das parroquias intentando añadir este servicio, pero nesta aldea, nesta parroquia en concreto, é inviable. Por lo tanto, consideramos que é unha obra que debemos de bonificar ese 90%.
O pago do ICIO sin a bonificación serían 729,88 euros, aplicándolle a bonificación do 90%, que dirían en 72,98 euros. Si queredes comentar algo ao respecto. A ver, nós estamos de acordo con as bonificacións. O que pasa é que as bonificacións do ICIO estaban para aquelas explotacións, é dicir, estaba dentro do reglamento que se aprobara. Todas estas comunidades de usuarios de agua que se fixeron anteriormente, é dicir, anteriormente, na actualidade, nós considerábamos, e así o consideraban desde intervención e desde Secretaría, que non tiña nada que pedir a decir, tiñan autorización por parte de Aguas, facían a traída, pero non tiñan que pagar, estaban exentos do ICIO. E así se fixo con todas, excepto ahora últimos, que non sei por que se traen estes aí, cando nós consideramos de interés xeral, como diste, de interés xeral, pois unha traída de aguas sempre contando ca resolución por parte de Aguas, ca autorización pertinente, pasou en Soane, pasou en, bueno, 20 e pico, 30 e pico comunidades de usuarios que estaban legalizadas actualmente, por lo tanto, e incluso reparacións que se fixeron. Solicitaban reparación, bueno, pues si eles tiñan cualquier problema, pero, bueno, non estamos de acordo na bonificación, que ao final, pues, en significante, en 72,99, pero entendíamos que non tiña por que... A ordenanza, a única opción que dá para non cobrar é estas bonificacións. Dá, cando se generan incluso pois unha granja, como dicía vostede, se generan certo número de postos de traballo ou unha empresa, hai bastantes apartados en donde entran as bonificacións, non? Neste caso, o apartado C o recolle perfectamente, o A ou B recolle, pois, se son empresas, se generan postos de traballo e tal. Este apartado C, que entendo que cando se fixo a ordenanza ou cando se modificou desta última vez, xa se incluiu para poder salvaguardar, pois, este tipo de actuacións e, bueno, estamos obligados a cobrar ese ICIO, pero sí que hai esta maneira de bonificar, pois, a maior parte dele. En este caso, pois, quedanlle 72 euros, é unha cantidad asumible, e desta maneira, pois, poden ter un permiso, porque aparte que yo piden para poder facer a actuación desde Aguas de Galicia, que conten cos permisos correspondentes, incluso se queren despois solicitar algún tipo de subvención, necesitan a autorización de comunicación previa neste caso, etcétera, etcétera. Entonces, se vos parece, pois procedemos a votación. Votos a favor. Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos á parte de control. Primeiro punto de acción en conta dos decretos da alcaldía foron postos a súa disposición. Dación de contas das actas das xuntas de goberno local tamén foron postas a súa disposición. Pasamos á parte das mocións, onde hai unha moción do Bloque Nacionalista Galego con motivo do 8 de marzo, o Día Internacional da Muller. Por tanto, dou a palabra a Mónica. Procedo a lela. O Día Internacional da Muller é unha data de loita e reivindicación do movimento feminista internacional polos dereitos das mulleres e pola conquista dunha igualdade real e efectiva. Dende o Bloque Nacionalista Galego da Baña reivindicamos o feminismo como ferramenta imprescindible para transformar a sociedade e avanzar cara a un modelo máis xusto, igualitario e libre de violencias machistas. No noso país, e particularmente no rural galego, as mulleres continúan a enfrontar maiores dificultades: precariedade laboral, menor acceso ao emprego, sobrecarga nos cuidados, falta de servizos públicos suficientes e o impacto da despoboación. As mulleres da Baña son un pilar fundamental para a sostibilidade social e económica do municipio, mais seguen a sufrir desigualdades estruturais que compre combater desde as institucións. No Concello da Baña, como en tantos outros concellos, as mulleres sosteñen a vida, coidan, traballan, manteñen vivas as nosas parroquias, pero fano con menos oportunidades, con máis dificultades e con menos apoio das administracións. A violencia machista continúa a ser a expresión máis brutal da desigualdade, polo que é necesario reforzar todos os mecanismos de prevención, protección e atención ás vítimas. Os concellos, como a administración máis próxima á veciñanza, deben asumir un papel activo na defensa dos dereitos das mulleres e na construción dunha sociedade máis igualitaria tamén desde a realidade do rural galego. Por todo isto, o Pleno do Concello da Baña adopta os seguintes acordos, ou a proposta a adoptar os seguintes acordos. 1. Reafirmar o compromiso do Concello da Baña coa loita feminista e coa consecución dunha igualdade real e efectiva entre mulleres e homes. 2. Impulsar políticas municipais que garantan oportunidades para as mulleres no rural, promovendo o emprego digno, o emprendemento e a fixación de poboación.
3. Exixir ás administracións superiores máis recursos públicos para servizos básicos no rural, cuidados, conciliación, transporte, atención social, fundamentais para a igualdade real. 4. Reforzar as accións municipais de prevención da violencia machista, así como a atención e acompañamento ás vítimas. 5. Desenvolver programas de educación en igualdade e sensibilización social, con especial atención á mocidade. 6. Visibilizar e poñer en valor o papel das mulleres da Baña na economía, na cultura e na vida comunitaria. 7. Incorporar a perspectiva feminista de maneira transversal en todas as políticas municipais. 8. Promover medidas reais de conciliación e corresponsabilidade, garantindo que non recaia maioritariamente sobre as mulleres. E 9. Dar traslado desta moción á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado, instando a reforzar as políticas públicas de igualdade con especial atención ao rural galego. Bueno, simplemente é a colación do 8M e que eu creo que todos nos debemos manifestar, os grupos que estamos aquí que temos representación. Si é verdad, os comento un pouco o que foi este ano 8M, que foi un acto diferente, porque si queríamos implicar a mocidade. Foi un acto, era unha andaina, pero bueno, que facía referencia á mitoloxía galega en feminino, feito polo clube que temos juvenil, onde temos adolescentes, porque si o que estamos detectando en colaboración, bueno, no achegamento que facemos ao CPI, que sí que entre os máis mozos pois temos moita, bueno, está aflorando outra vez condutas machistas, temos todo o tema do ciberacoso en redes, e sí que nos preocupa, estamos traballando niso. De feito, bueno, a Deputación da Coruña no programa de Frontos tivemos unha reunión e vai a lanzar unha campaña que se vai a volcar eso nos máis mozos, porque sí que vemos que é unha problemática. Entón, nada, ven un pouco para recorrer ese día, sí que é verdad que, bueno, pois xa estamos a 25, pero creo que nunca está de máis facerse. Ben, por a nosa parte... Vale, vou ler a nosa... obviamente, o Grupo Socialista da Baña queremos manifestar o noso voto favorable a esta moción, porque compartimos plenamente o espírito que nela aparecen aos seus obxectivos. O 8 de marzo, como dis Mónica, non é só unha data no calendario, é un recordatorio da loita constante das mulleres por acadar unha igualdade real e efectiva. Pero tamén debe ser unha ocasión para recoñecer e agradecer. Hoxe tamén, dentro do noso grupo, queremos poñer en valor de maneira especial as mulleres da Baña. Mulleres que ao longo dos anos teñen sido fundamentais para o sostemento das nosas familias, das nosas parroquias e, en definitiva, da vida do noso concello. Co seu traballo, moitas veces, silencioso e pouco recoñecido, contribuyen cada día ao desenvolvemento social, económico e cultural da nosa terra. Son exemplo de esforzo, son mulleres que coidan, que traballan, que emprenden e que participan de manteñen vivo o tecido comunitario. Precisamente por isto creemos necesario seguir avanzando en políticas, como dixeches, que garantizan a igualdade real de oportunidades, que apoyen as mulleres no ámbito laboral, que faciliten a súa conciliación e combatan calquera forma de desigualdade ou de violencia no día de hoxe. E o noso apoio a esta moción é tamén un compromiso de seguir traballando dende aquí, dende as institucións, para que esa igualdade sexa efectiva e presente no día a día das nosas veciñas. Remato reiterando simplemente o noso recoñecemento e agradecemento a todas as mulleres da Baña polo que fixeron, polo que fan e polo que seguirán facendo. Por parte do Partido Popular. Vamos a ver, de que debieron comentar unha compañeira. Bueno, eu tiña aquí que efectivamente nos íbamos a presentar, o que pasa que desde o día 8 hasta o 20 e pico, pois parecía que foi un trazo, pero que sí que nos sensibilizamos, por suposto, con esta moción, o mínimo que dicías na moción propia, como tamén o que dice Ana, correspondiente ao Grupo Socialista, é dicir, estamos sensibilizados, non solamente a unha data, senón a todo o ano, que nos debemos mobilizar, estar e exigir máis recursos aos servicios básicos. Solamente un matiz. No último punto, por dar traslado desta moción aos organismos, Diputación, Xunta de Galicia e Goberno do Estado. Todas as institucións formamos parte para... Por lo tanto... Ben, pois, se vos parece, procedemos a votación. Votos a favor? E agora pasamos ao punto número 4, robos e preguntas. Cando quede o Partido Popular. Empezamos.
bueno, a primeira pregunta, o un robo. A ver, é para que teñades en conta, que fixeime xa o sábado, ainda non empezaran as obras, pero este día xa empezaran as obras, é dicir, estánse a realizar as obras na estrada de Buchaín a C444, que non teño nada de afección, pero é un matiz que eu quero poñer de manifesto que ao mellor, non sei se o visualizaches entre todos, no cruce subindo, puseron ali unha entrada para unha parcela, unha finca. Un tubiño así, cando baixe esa agua, no inverno, vai brincar por encima do tubo e vai ir para... Sí. Vamos a falar co propietario e Sí, no, eu facer a preguntei a Paco de quen era o propietario. Creo que é do chino, me parece, na finca. A ver, miraremos. me dou conta de que o tubo que puseron é de pouco calibre. Sí, debe de ser de 120 ou a cousa así, ou Además, de 40. é un formigón, porque se fora noutro resbalaba, pero é un formigón, o polvillo con todo, vais a atascar, vaise atascar e depois vai brincar por encima. E agora que queda ben asfaltadiño, a ver, son matices que moitas veces non lle damos a importancia, pero vémoslo despois a largo prazo. Bueno, ese é a número 1. A número 2, estaban as obras de ampliación do PAI, están a punto de ser recibidas ou inspeccionadas, pero queríamos suxerir ou rogar tamén o tema do caseto. Me fijei que ten ali unhas edras, silvas, suciedade. A ver, dalle un pouco de decoro, porque se pintamos todo moi aquelo, todo adecuamos todo aquí moi... Non sei se non teña gustado xirado, non sei, é dicir, estou falando... Non. Non acceden aos nenos, pero é verdad que xa solo visualmente sí que é verdad que non acceden e eles usan como un almacén, Sí, tanto sei, a persoas de almacén. limpeza e tal, pero bueno, sí que é verdad que yo pola parte de atrás que nos damos controlados, lle medran unhas silvas e unhas edras, é o que dis, sí que é certo que se limpou e esa parte, agora que o dis, non se tirou delas, pero sí que se pode, non hai ningún problema. Certo é que nós eso xa, de feito, temos que poñer unhas proteccións para evitar que xa están postas e que os nenos non accedan ali. A ver, é o aspecto máis que nada en sí, porque queda todo limpio, todo ben pintadiño, todo arreglado, pero non sabía se estaba oxidado a parte de arriba, pois se non o era, substituílo ou cambiálo por outro demais. Incluso vamos a mirar de cambiar, ahora unha vez Claro. que estamos facendo esa É que reforma, de cambiar tamén a valla, me Vaise comentaba cambiar Mónica, a valla cambiar a tamén. valla de madeira que hai ao lado, a ver se a poñemos a de PVC ou de un material así plástico ou algo. É corante facelo, o que pasa que, a ver, a obra do pai xa é unha tortura. Entonces, vamos a sacar o básico e fundamental, as próximos pouco a pouco. É unha tortura. Esa obra é unha tortura. E desde aquí tamén quero dicir que os distintos áreas da Xunta de Galicia, léase política social e demografía, por outra parte, sería un placer que se puxeran de acordo. Porque métenos a nós no medio neste caso, entonces en canto a plazos non hai nin consenso entre eles, inspección de política social por un lado dinos unha cousa, demografía por outro lado di outra, e a verdade é que é unha verdadeira, é un dolor de cabeza os últimos 15 días, é dicir, é unha verdadeira tortura. Entón, sí, esas cousas que dis, sí que eu creo, sí que as temos na mente, é dicir, como lle comentaba o seu alcalde, incluso a valla externa estamos mirando para ver unha con materiais plásticos probablemente, pero que tipo de plásticos e demás, empresas especializadas, e bueno, entre eso e despois que non che sirven dun día para outro, estamos falando dun plazo dun mes ou un mes e pico, que non se está dicindo. A ver, o rogo ese que era da limpieza, ou darlle un maior decoro, tamén suxería ao mellor, por se ides cambiar o tema da valla que vai en madeira, ao mellor tamén era coincidir tamén pois, o caseto ou a marquesina ou eso, sacala dai e metelo pois, nun material que ben adecuado tamén co tema da valla, que é o que diste que me pode ser a posteriore. Sobre o que diste tamén da coordinación entre as distintas áreas moitas veces nos organismos, estou totalmente de acordo. Un día A, outro di Z, outro di B, outro di O, e ao final, un do outro é sempre unha persona no medio que non sabemos nin a cala tenés. Eso pasa con todo, con todo. Non sei, cada un quere salvar o seu pellejo e cada un quere por leválo para diante. Pero bueno, eu, máis que nada, era un poquinho a especie de que mañá pues, vamos a ter a propia inspección e ainda están acabando ali. Vamos á pregunta número 3. A ver, o vernos, o día da comisión, comentei o tema do radiador no centro de saúde. O día 12 creo que ainda non foron. Foron o luns, mirouse, o que estaba era a caldeira programada, non preguntes moi ben por qué, hasta as 10 da noite. Foi o fontanero, corrigiu a situación, agora estamos pendente de cambiar
da calefacción, me parece que é un tubo que ten unha gotera, tamén xa foi o fontanero miralo, aí tenemos que facer unha actuación ao mellor un pouco máis pa diante, porque cambiamos tramos, esas tuberías cambias un tramo e no siguiente aparece outra gotera, estamos mirando a ver como podemos ejecutar aí, pero da calefacción nun principio quedou solventado. Eu digo que me dixeron ás 3 menos 10 da tarde. Bueno, pois... Non, digo que me dixo personalmente, que dice, mira, deches o aviso, estábamos esperando, ao final... Foron pola tarde, o fontanero foi pola tarde, non foi... Non, o luns, foi o luns pola tarde. Eles, o personal médico, sei que desenchufaron ou desatascaron ou sacaron non sei que, está desconectada agora. Foi o que me dixo o personal médico, e agora non funciona, agora por lo menos estamos tranquilos, porque sei que entraban ali, aquilo creo que era un... Pois o luns foi o fontanero, Estou dicindo para que... O día da comisión, o Benres non podía ir, que estaba traballando no outro lado, dixo, o lunes pásame por aí, chamou o lunes pola tarde, que me chamou a mí, dixo, mira, a caldeira aquí o que ten, que está programada hasta as 10 da noite. E digo, home, pois programa hasta as 2:30, que lle chega ben. Vale, pois queda programada. O que pasa que, bueno, ao mellor o personal como foi pola tarde, que está personal de limpieza, pero mira, pasareme por ali e intentaremos coordinalo. Docho aviso porque foi o que me deron a mí a semana, decir, que agora está. Pero tamén eu quería fazer unha sugerencia, que nós cando eran temas eléctricos e era tal, valían os dos electricistas da mancomunidade para estas cousas así puntuales. Se é un tema xa moi... Sí, pero neste caso, como era un tema que os mismos electricistas nosos non foron capaces, dicían, pois non sabemos o que é, non entendían moi ben o sistema da caldeira. O mismo fontanero que foi ali revisou e tal, dixo, mira, isto está programado hasta as 10:30 da noite. Dixo, home, pois non sei, calquera que... 10:30 non, pero estaba todo o día. No, estaba todo o día hasta as 10:30 da noite, funcionando. No, estaba 10:30... E arrancaban pola mañán ás 6:30. Estou falando do que me decía ali o personal. Pero estaba programado hasta as 10:30, pero destos días, alguén debiu ir ali a tocarlle, porque meses atrás ou días atrás non pasaba eso. Apagábase na súa hora, entón eu creo que alguén debiu ir ali a cambiarlle algo ou a intentar reprogramarla ou algo e programou hasta as 10:30 da noite. Entón, claro, estaba hasta as 10:30 e depois arrancaba ás 6:30 da mañán. Entón, evidentemente, chegaban ali e aquilo, efectivamente. Pero bueno, de todos modos, volveremos a mirar o tema. Ben. Bueno, xa era unha... Como che di un aviso outro día, queria che comunicar porque me deron a última hora da mañán. Increíble. Cuarta pregunta que tiñan aquí, bueno, mira, agora que cambiou o tempo, porque xa a partir do sábado xa os días van ser máis largos, a ver, exigiríamos un pouquiño de prioridade ou de urxencias na limpieza e mantenimento de espacios públicos. É dicir, sabemos que hai que empezar por un e acabar por outro, pero, a ver, áreas recreativas, parques infantiles, é dicir, que agora que queren sacar os rapaces ao mellor un parque infantil, docho trasladou, se queres, aquí a Patricia do que fixeron outro día que tiveron que limpar os pais o parque infantil de ali para que foran os nenos. É dicir, un pouco actuar nas prioridades que temos en torno aos locales sociales, campos, etc. O que agora que o tempo ven a primavera, pois nos parece un pouco razoable ter estas áreas o maior limpio posible. Témolo programado, de feito, o maior problema que temos ahora é o tema de personal, pero xa saliu anunciado a contratación da Brigada do PEL, que é a que todos os anos se dedica a este tipo de mantenimiento. Contamos que en canto teñamos esas 3 personas a maiores xa se van dedicar, como todos os anos, ao que limpieza de parques, de núcleos de aldeas, preparación para festas, eventos e todo isto. Que preparen por menos as prioridades para onde poden estar máis solventes. A quinta pregunta... Agora que cambiou as... Bueno, decía as tempos, pero eu tamén decía de arreglar os camiños estes que están todos desfeitos, porque agora, bueno, os camiños siguen indo desfeitos. E ao ritmo que vamos, eu volvo a reiterar, no plazo dun ano, 2 anos, non hai por onde transitar, é dicir que hai xente que me está dicindo que non teñen onde acceder ás fincas, e iso que agora está secando un pouco. Entón, eu exigiría, como mellor que das empresas madeireiras, que teñan en conta agora, porque non é pasarlle solamente eso para que quede todo aquilo moi aniño, que lle boten, saquen a terra negra e que lle boten algo de zaborra, porque está reclamando de que... Xa están facendo, É o que di, xa dixeches máis veces, de sacar a terra negra, onde hai terra negra... A lama. A lama se seca e así. Queda abaixo. Sanear a pista, e de feito xa están facendo. Queda a lama. Está
Mancebo arreglou en Seoane, está en Cantarrana. Moinho Ramos xa o fixo aí en Señor, e máis en Cabanas. Ence xa o fixo en todos lados. Esta semana quedou de vir, porque será a pregunta de Paco, quedou de vir para Antón. Vale? A ver, que non estaba atendendo. Será a pregunta de Paco, quedaron de vir os de... non me acordo agora a empresa, Gonzalo. Gonzalo para arreglar en Liñares e Mancebo está traballando, ten unha pala traballando todos os días. Bien. A ver, recordar que agora o tempo cambiou, Sí, no, os días son largos, entonces facendo. que empecen por un lado e acaben por outro me parece correcto, senón dentro de un ano, 2 anos, e ven un pouco o que o pasado 22 realizouse un andaina, a decir, 22 foi o domingo pasado, un andaina deste co tema do tramo da Ruta Mariana, pero creo que foi por fora da Ruta Mariana en sí porque estaba intransitable a propia ruta. Home, a ruta non estaba intransitable, de feito limpiouse para que se podera camiñar por ela e viñeron o día antes e cambiaron as señalizacións. Entonces, Pero que non cambiou? Os que organizaban a Ruta Mariana. Xa, pero como me dixeron a mí foi porque non estaba en condicións para ir pola ruta propia onde... Pois, Eso foi o que me dixeron. A brigada fixo os traballos de limpieza, cortaron os árboles onde estaban en algunhas zonas, preparouse, acondicionouse, a sorpresa nosa foi que o día antes as señalizacións estaban tapadas e marcaran no suelo unha ruta alternativa. Bueno, eu creo que tampouco non é a solución andar marcando rutas alternativas, Claro, porque ao final, é que o que decía eu, si queremos que isto dalle realce, dalle... se logre e quede unha ruta real, eu creo que cada vez que organizan a ruta fanna por un sitio distinto. Entonces eso tampouco creo que non é o que todos queremos. Os que queremos é que se marque unha ruta e que esa ruta, pois, todo o mundo poda facela. Se a temos señalizada, a ver, os camiños están para unha ruta. Había algún tramo que a mellor estaba húmedo. Os camiños estaban para unha ruta, pero estaban limpios, cortáronse algún árbol que había caído, alguna outra cousa, home, non están para ir en zapatillas. Pero curioso foi que na víspera encontrámonos, quedábanos o venres, a ruta foi o domingo, o venres quedábanos unha zona para cortar uns árboles que estaban cruzados, un tramo de 70-80 metros, e cara a miña sorpresa, cando se vai ali e tal, resulta que está toda a ruta cambiada, unha ruta alternativa. Revisamos a ruta alternativa, sí, a ruta alternativa é todo polo hormigón, todo por cemento, todo por diante da carretera, claro, evidentemente, pero para iso entonces que fagan a ruta desde un principio, pois por esa zona, que se deixen de andar quitapón, porque iso que fai é que non lle dá seriedade á ruta. Vale, eso é o que quería decir eu. Ou lle damos seriedade, ou senón, pues, temos que actuar en consecuencia para condicionar os barros. Ten que ser a ruta donde... Molestámonos en señalizala, con gastos do Concello, molestámonos en limpiala, e despois, porque se lle antosa levala por outro lado, pois pintan no suelo o día antes, porque foi o viernes, cando apareceron as pintadas, se debieron de, o jueves pola tarde, buscar outra alternativa e levar unha ruta por onde lles dou a gana, bueno, en fin. Digo porque o que me dixo que cambiaría a ruta, porque... Pois, a nosa sorpresa foi a mesma. Bueno, a seguinte pregunta é porque os veciños e veciñas das zonas afectadas, en este caso é polo tema do repetidor da señal de Lañas, Cabanas e outras. A ver, cando vai vir na Turllí? Se é que na Turllí, porque eu digo unha cousa, eu digo porque o sei. Na Turllí, en estes casos prioritarios e de urgencia, actúa bastante rápido. Dicindo bastante rápido, podes dicir nun mes, 2 meses. Pero isto leva, cando poñan eso en funcionamento, é como se eu compro un coche sin rodas. Pois cando lle poña as rodas, acabou todo. Entón, eu quero dicir que hai que poñerse con a Turllí, bríndome se fai falta actuar na Turllí para que veña rápido, porque aquí se non poñer un poste ali, repetidor, sin instalación eléctrica, eso non vai para nada. Quen ten que facer eso é a Antega. Bueno, que non ten que facer é preocuparse desde o Concello de que dar o servicio. É como cando fez a fibra óptica. Si a fibra óptica chega hasta aquí, pero depois deixamos aquí e non vamos hasta ali onde está ali o público, pois temos que darlle continuidade. E aquí desde o Concello temos que preocuparnos. Todos os días, se non é o alcalde, son eu, estamos chamando a Antega, preocupándonos por ese puñetero CUP, que lle falta solamente unha CUP.
Si, bueno, o cupo é o cupo, pero é que non vai para diante. Compra un coche sin rodas a ver o que faz con ele. Peor está a Antega, que tiña que haber estado esa antena justificada en diciembre, está sin justificar, está de dentes. Jesusiño, que todo está moi ben que dices isto, é como todas as cousas, é dicir, aquí poñemos, eu creo que as cousas teñen que ir enlazadas unha cousa con outra, ten que poñer o poste e ao mesmo tempo a parte ten que ir a instalación eléctrica. Eu creo que é como se ti faz unha casa e depois de un ano e pico onde lle posa... Está todo, está o poste, está todo. Está o cableado, Pero non funciona. Falta simplemente ese... O sea, non vou decir da outra parte de Dierce que se xa será para cando San Pedro baixo o dedo, porque outra cousa non ves eso, cando estaban as dúas á par. Pero bueno, eu digo porque debese centrar na rapidez de buscar a solución e darlle... A seguinte, que é a octava, é o pasado 18 de marzo saliu no DOG a publicación de axudas de acción comunitaria para todas as asociacións de veciños, comunidades de auga, mulleres rurais, etc. Eu solicito desde o Concello, por parte do Concello, a través dos técnicos correspondentes, técnico municipal ou ADL, que axuden a todos os colectivos a poder tramitar este tipo de axudas, porque son de gran importancia, dan bastante cantidad, dan a solicitud que dan hasta 12.000 cando hai reformas e melloras, e 5.000 de mantenimento, pero sirven para dinamizar e ao mesmo tempo conservar o noso patrimonio. Por lo tanto, desde aquí pediría un esforzo e non facer como outros anos que chegan ali e din que non me den autorización, que non, todo vai pasando no tempo, cando se den, entramos na última semana. Estás a disposición tanto o servicio da ADL como o técnico, todas as que van entrando, vanse facendo incluso os que necesitan comunicación previa para facer e todo isto, estás agilizando eses procesos. Bien, seguimos. Bueno, ainda que teño depois é unha pregunta que é unha outra estrada. A seguinte pregunta refírese ás labores de bacheo que están nas estradas municipales, que, bueno, hai en algunha zona que está con baches profundos. Eu requeriría que ca maior celeridade ou ca maior rapidez posible, pois se comecen os traballos. Xa sei que algúns estuveron facendo. Esta é a segunda semana que se está bacheando. Bueno, xa sei que empezan por un lado e ten que acabar por outro, pero quer decir que se actúe ca maior celeridade para ir tapando, porque hai algún burato que parece que cortan as... Levan, eso, 2 semanas desde que cambiou o tempo. A semana pasada xa estuveron bacheando, menos 2 días que estuveron ca Ruta Mariana. Esta semana empezaron o lunes outra vez e están bacheando. Bueno, mira, a seguinte, só comentei fai 2 meses. A ver, eu creo que as cousas debense tomar a veces en serio, porque senón aquilo vai convertirse vertido incontrolado de todo. A masa común de Vigobó, que é do Concello, que foi pasada, leva tempo sin... E agora mesmo están non solamente na beira que están botando vertidos incontrolados, agora están, incluso, se vos fijadas, a entradas, e senón, cando vai a limpar a vez do lugar, están botando bidóns, todo tipo de enseres ali para dentro da parcela. Requere de que se limpe aquilo. Xa sabemos que o mellor que a nosa desbrozadora non pode, pero con unha desas grandes de unha maquinaria para desbrozar, porque ali sai leña o mellor co brazo, como é esta, por lo tanto, claro, pues, levase máis de 2 anos ou 3 anos sin limpiar. Entonces, eu só dixen da outra vez, pero é importante que se teña, porque senón iso vai se convertir nun auténtico vertedeiro, como se foi. Só foi. Entonces, vamos nota e miraremos de facer a limpieza ali. Bueno, e agora aquí na seguinte é, a ver, cerca dun ano que leva un montón de terra ali, que só dixen varias veces a actuación, eu parei ali, un montón de terra, está vallado, teñen ramas encima, que dá un pouco de noso velo. Pero na parte da dereita, mirando así de frente a ponte, ou se queres na parte izquierda mirando desde a área de esparcimento, está aberto a tapadeira e está vertendo para o río. Aí temos pendiente con Espina de Fin de facer esa obra. O que pasa é que hasta que as condicións rebaixa un pouco o nivel de agua... Agora está baixo. Vamos a intentar, agora que está o bo tempo, pero claro, o bo tempo non damos feito todo.
Entonces, Eso- van unhas cousas e despois van outras. Eso Ali leva un ano así. hai que abrir ali. Eso leva un ano sí, así. sí. Está pendiente de Leva un ano, facer pero a actuación. da parte izquierda, decir, non está a terra, non, agora está no outro lado. Ten en conta que eso que vai para o río, eso vai toda a porquería para o río. É dicir, veñen os truiteros ou veñen un outro tipo de colectivos e lo montan. Moi ben. É dicir, fotos é, eso debemos dar... Se vos dades conta, sabe, por un puñetero vertido, que ao mellor pasa dunha casa, se montan a de San Quintín, pois imaginadvos con ese... A seguinte pregunta que vou no número 12, non teño aquí, pero bueno. Eu tamén é unha suxerencia, pero ao mesmo tempo é unha petición que me fixeron. A ver, canto tempo se tarda que cando piden informes para un tema de unha oficina técnica para saber a situación dunha finca para poder edificar ou para outro tipo de consulta, se tarda normalmente? Bueno, generalmente en torno ao informe depende do atascado que este aí, pero sobre un mes e algo faz un informe. A ver, eu Que é o que se está levando. Eu rogaría que se realizase ese tipo de informes cando piden un informe mellor para unha finca porque queren comprar para facer unha vivienda, como é o caso que estou falando, ou para outro tipo de consulta técnica que ao mellor ben, debían agilizar. É dicir, hoxe en día, nada máis que ir ao plano, o tema do plan xeral, ou facer outra cousa... Non hai só ese informe de urbanismo, pero entonces vaise dando agilidade según van entrando e vanse facendo as cousas. Non podemos deixar unha comunicación previa para facer un informe, entonces vai por orden de entrada. Eu rogaría, porque está acarreando algún problema, porque algunha xente que, pois, cando quiso, ao mellor, depois vendela. Pero, por exemplo, aquí, Andrés, cando alguén necesita unha finca, o Concello da Baña é tan aberto que ven aquí, fala co técnico, explícaselle, mira, pois a parcela esta é urbanizable, esta non e tal, entón sempre se lle explica. Despois se piden un informe técnico e cando ese informe o mellor levalle un mes ou un mes e pico según o resto das peticións que haxa. Pero, quero dicir, se alguén ten urgencia, que está pasando, ven para mirar unha finca, para poder comprala ou para poder urbanizar ou tal, aquí se lle atende no momento, eso se lle di no mesmo momento en que veñen aquí. Que despois se lle fai falta un informe para justificar algo, é certo, que estamos nun mes e pico, porque, bueno, temos máis cousas que eu entendo que todo o mundo ten moita prisa. Miña nai tiña moita prisa por terme, espero 9 meses, non lle quedou outra. Entón, neste caso, hai xente que ten moita prisa, pero hai cousas antes, entonces... Vale, é dicir, é certo a información dáselle sempre no momento, que despois un informe técnico, bueno, pois ten que facer o pago dese informe, que ten un coste, unha vez que fai o pago, comunícaselle, bueno, ten un proceso, non é dicir que o técnico chega aí e fai un informe, Non, xa sabemos como funciona, pero quer dicir que desde que se fai o pago, desde que se paga a taxa e desde que esperan por aí, en algún caso levan máis de 2 meses e ainda non lle dan un informe. É raro, pero bueno, Raro non, se hai algún informe raro non. pendiente. Eu digo máis, en algún sitio que piden un informe de licencia para poder tramitar ao mellor o tema das fotovoltaicas ou das placas solares, ainda están... Pero o 80% son comunicacións previas, esas se lles explica. Pero pídello, a ver, ti sabes que nas placas solares, se depende de quen instala, que llo piden a empresa. Neste caso, se é Fenosa ou Naturaleza, eso, van a rajatabla. Pero volvemos ao mesmo. As comunicacións previas, se en 15 días non se lle comenta, é silencio administrativo, poden empezar ca obra. Xa, pero mentre se Naturaleza non che empeza. Pero o único que terá que pedir é unha certificación conforme que o silencio administrativo é un visto bo. Entonces, pasa eso. As comunicacións previas sempre se tratan da mesma maneira. Solicítanse, revísanse antes de 15 días. Se está todo ok, pode empezar os 15 días a obra. Se non lle chega ningún comunicación, ningún papel á súa casa, en 15 días pode empezar a facer a obra. Sí, pero hai obras que se depende de terceiros, en este caso Naturaleza, para que se instale as placas solares ou as placas fotovoltaicas ou outro tipo de empresa, requieren todos os documentos e non vale o silencio de decir, queda aí olvidado. Porque senón vas á cola, entonces non hai que tardes ti despois, tarda despois tamén. Entonces, quer decir que iso é fácil de facer, porque solamente é pois señalizarlo ali en 4 palabras. Entonces, eu acordo cando se poñían un informe se era favorable ou non favorable, poñíase sí
non. Se se pudera facer así non había atasco Non, de pero nada. non fai falta ahora poñer sí ou non. 4 palabras máis podese poñer. No, Entonces, hai que facer un informe jurídico, ten No, que ir a no, xunta, non che piden. pregúntelle aquí a secretaría. A ver, pídenche un informe jurídico aquí, pero digo, un Claro. informe, se lle pide un informe técnico non é un informe jurídico. Outra cosa é a licencia. A licencia xa estamos Pero falando de volvemos ao mesmo, unha comunicación previa, ten que ir a xunta de goberno, Entonces, ten que dar o seu informe jurídico, o seu informe do técnico, aprobalo, remitilo. Sí, non, se sabemos o trámite. Claro. E isto ven un pouco outra vez a unha pregunta que fixen xa da finca da Torre, de aí. Que lle preguntaron á oficina técnica como podían para poder cerrar entre medianeros. Que están esperando. Porque decían que había un carreiro ou un camiño que había por ali. Pero, vamos a ver, ese caso en concreto, viñeron aquí a preguntar, Sí. e o técnico E mandaron, explicoulle, mandaron un escrito, e o técnico explicoulle que non era viable, Pero por que non é viable? porque non pode cerralo, eu non son o técnico, Ah, non cumple, non sei exactamente o porqué, que eu non son o técnico e non fixen o informe ni nos fago, pero eu sei que o comentei no co técnico municipal e me di que non poden cerrar. Vamos a ver, se entre dos Ten que vecinos... non pode, é un camiño, figura como camiño paso servidumbre, non o pode cerrar. No, que non. Non sei en concreto o que é, pero Luís, Luís é o técnico. A ver, Luís é o técnico. Claro. Pero Luís non estaba aquí cando... Pero é que non é que este aquí ou non este, é a documentación que ten conforme a ese carreiro ou camiño, que a documentación que hai no Concello non se pode cerrar. Bueno, Entonces, pero, se o técnico di que non... a ver, se o é que técnico non. di que non pode haber equivocación, iso hai que valerse tamén dos máis aventallados ou dos que máis antepasados que sepan de que era eso e saben realmente como era. É certo, porque aí ven o tema. Oye, se pasan por unha finca túa durante un tempo e deixan un carreiriño como esta mesa por aí, non quer dicir que houbera camiño. Pero se está documentado, se nas escrituras pon linda con paso servidumbre, pois está documentado que paso servidumbre. Por Igual tanto, non se que pode. miren este, bueno, isto dixo un dos propietarios, Sí, pero sí. bueno, están aí están atascados e non dan nin para un lado nin para outro. Por lo tanto, entendemos de que debía darse unha solución. Unha solución, o que diga, bueno, pues mira, A solución, lle dixeron que non podían cerrar. bueno, eso... Bien. A seguinte pregunta que teño é o punto limpio. A palabra chamase punto limpio, para aquilo non é punto limpio. Aquilo, a ver, eu entendo que é moi fácil chamar punto limpio, deronos hasta méritos por ter aquilo bastante arregladiño en aquel entonces, fai uns anos, 2, 3 anos, pero aquilo, eu non sei que ven aquilo tirar ali toda a porquería, rodas na entrada, sofás, televisores, neveras, dentro non se... Bueno, eu non sei se van algo dentro, pero aquilo teñeno bastante... Te que vives cerca, Suso, recomendo que o vayas ver. E pasas polo carreiro e vas para a polideportiva e todo na beira da valla que está ali, está todo cheo de cristales, cheo de cascallos, cheo de cascallos das televisores. Deben ser os... Aí xa sabe que entran a roubar. Pero, vamos a ver, vamos a ver. De cando Antonio, vez límpiase, pero os 4 días ou 5... bien, entran a roubar, sacan o de dentro. Pero Deixan todo... sacan o de dentro. Pero da entrada que botan ali rodas e aquilo, e ti viches aquilo? Sí. Víchelo. E deixádolo así? No, habrá que gestionalo, pero es que ese problema das rodas é que o punto limpio non recolle as rodas. Non. E os veciños chegan e tiran Collen unha, dúas, tres ou catro Efectivamente. rodas ou... Claro, non collen ningún. As rodas, Bueno. cando compras as rodas pagas un imposto Xa, que é polo por eso, reciclaxe. por eso. E deixa as rodas. Pero hai que Entonces, que está pasando? Que hai xente que chega ali e deixa as rodas ali. Bueno, Entonces, deixa as rodas- nós, cando hai un certo número, intentamos gestionarse e sacalas, A pero ver, as rodas non se recollen no Eu non sei punto se limpio. ao ter as rodas ali, eso implica de que che vayan xente e che deixan ali os sofás. E implica de que che leven ali os televisores, e que che deixan as neveras. É dicir, aquilo convirtese nunha bola de neve moi grande. Entonces, aquilo habrá que limpialo da entrada. Xa o facemos. Pois, O que pasa é que aquilo con certa no, periodicidade. de punto limpio non está nada. Aquilo é sucio, divertido, peor que nunca. Home, se nos deron unha hora buena por gestionar e por a gestión en aquel momento, ahora parece que nos volvemos un pouco para atrás. Non o sei. Eu fun por ali e aquilo é penoso, na polideportiva xa sei que entran por aquilo, además teñen unha entrada moi xeitosa. Pero depois teñen os cristales, teñen ali as cascallos, televisores, ordenadores... Bueno, eu sugeriría que se dera un vistazo para... a recoller aquelo, pero quero decir que é un problema, non é un problema puntual, é un problema de falta de concienciación, de que a xente, bueno, pois pensa que
Ben, que pasamos actúan a... Eu teño... Aquí vou deixar a última xa para... A ver, a estrada provincial... Sabemos que temos unha estrada provincial solamente de 3 km e pouquinho, 3 km e medio, a 0702. Home, creo que de vez en cando debemos exigir a Diputación, o Departamento ou o Vigilante que veña a ver aquí limpe. Antes tardaban unha asunto en limpar, agora limparon ben os paseos, limparon os follas, está aquelo, ao mellor uso que pasa por Leito de Lorías, está aquelo de follas toda amontonada e cando ven aí, que den un... A ver, teñen presupuestado 290.000 euros, hai 290.000 euros para a limpieza lle dá suficiente. Eso contratan yo a unha empresa. Si, xa sei que lle contratan. Normalmente teñen unha empresa, non, se teñen unha empresa que é a que ten que levar o mantenimiento. Antes chegou un seu momento Punciano, chegou tal, pero xa hai que preguntarlle a Marcos, a Vigilante. Pero, ao mesmo tempo, hai que ter en conta que no núcleo, desde o cruce de Derrida da Fonte hasta pasar as últimas casas, hai agora uns cuantos baches profundos, e as tapadeiras de acantarellao, oye, que están, calquer día hai un disgusto, por lo tanto, que veñan e que actúen rápido, porque, a ver, hai uns cuantos baches agora que xa son de pasar. Por lo tanto, eu digo que... Volverase a notificar outra vez. Pero, bueno, a veces... É dicir, se vai a notificación, eu entendo que a notificación queda a constancia. Para ter unha chamada ao vigilante... No, si só temos chamado, pero que moitas veces diche sí, pero despois queda aí. Entón é mellor notificado. No, o oficial sí, pero que lle manden... Queda de maneira oficial. Porque ao final é que senón... Oye, eu digo porque agora xa non creo que veñan tantas tormentas ni tantas enchentes desas, e sobre todo onde están as persoas é por onde debe andar un pouquinho máis con cuidado. Non sei se os meus compañeros teñen algunha... Eu teño o que me preguntan. O que gancha... Agua que estamos colocando ali. Agua. Iso que é? Unha empresa aparte ou é como o mismo? Non, que preguntas? A empresa que ten a obra o que fai é as acometidas. Despois para o enganche, cando este todo feito, cando este recepcionada por Espina Delfín a obra, será Espina Delfín a que faga os enganches. A cal ya hai que vir solicitar a oficina que teñen aquí na Baña quen quere enganchar. Entón, eso xa será despois unha labor de Espina Delfín. Desde onde queda acometida hasta a casa, poñer o contador e todo eso, Espina Delfín. Entón non son estes os que fan... No, estes fan a obra, e farán hasta... Ahora fixeron a general. Da gestión. Entón xa é malentendido, Fixeron a general. Claro. Ahora mismo acabaron a general. Sí. Ahora van facer aínda esta mesma empresa as acometidas hasta a entrada da casa. Despois o enganche é de Espina Delfín. Vale. O que pasa é que a empresa, nun principio, bueno, eu polo que estuve aí un par de días e tal, parte da maquinaria, sobre todo esta fresadora que tal, ten alquilada, entón o que fan primeiro é de tirón as generales, e despois as acometidas, como esa mano de obra directa de facer un metro aquí, un metro ali e tal, eso fano despois a man. Entón, ahora están metendo a general, unha vez de que acaben, farán as acometidas hasta cada casa, e de cando este todo recepcionado por Espina Delfín, será Espina Delfín a que faga desde a acometida, contador, entrada e engancha a casa. Vale? Pero bueno, cando este acabado, mandaremos unha notificación a todas as casas para aqueles que se queran conectar, que terán que poñerse en contacto con Espina Delfín. Vale? Alguna cousiña máis? Sí. Bueno, eu a colación de que se presentou o plan concertado, que é o plan un pouco que explica todo como foi Servicios Sociais no 2025, si quería, pois eso, facer públicos unha serie de datos, porque eu creo que tamén está ben, pois eso, que deamos a coñecer cal é a situación do Departamento de Servicios Sociais, non? Entón, digamos que o plan concertado nós temos que xustificar ante a Xunta todo o que foi pois este departamento. Entón, bueno, vou explicar un pouco tanto o que costa Servicios Sociais, como tamén, pois eso, o número de usuarios e usuarias aos que se atendeu. Entón, bueno, comenzar polo gasto en persoal. Por un lado, temos o gasto en persoal tanto a traballadora social que está en activo como a persona que temos, a titular que está de baixa, que evidentemente tamén implica uns gastos que temos que asumir. A educadora social e a auxiliar administrativa, que son o grosso de personal que temos en Servicio Social. Bueno, pois o coste en, digamos, dos seus soldos ascende un total de 128.000 euros, dos cales a Xunta de Galicia aporta 6.000 e 42.000 euros a Deputación da Coruña. Despois, temos a liña da axuda no fogar, que temos que diferenciar, por un lado, libre concorrencia, que é un servicio que prestamos, bueno, cas nosas auxiliares a nivel municipal, que ten un custo de 50.500 euros, dos cales 32.000 euros
son aportados pola Deputación. Aquí comentar que se prestaron 1.700 horas. En dependencia, que é a prioridade, pois, bueno, o gasto xa é bastante máis cuantioso, ascende a medio millón de euros, dos cales a Xunta financia 245.000 e a Diputación a través do POS 43.000. Por lo tanto, bueno, temos que o Concello asume aquí un gasto de 200.000 euros aproximadamente. Prestáronse no 2025 24.800 horas, máis ou menos 2.100 horas mensuais, atendendo a uns 90 usuarios e usuarias. Tamén dentro de servicios sociais temos o comedor sobre rodas, con total de 79.000 euros de gasto. Hai unha aportación dos usuarios que ronda os 22.000 euros, por lo tanto, a aportación municipal é de 57.000 euros. Temos o PAI e outros gastos, que, bueno, o PAI, como xa sabedes, ora vai pasar á escola infantil, con incremento que vai supoñer dos gastos, pero, bueno, foron 106.000 euros. A Xunta ingresa 20.000, porque a Xunta só ingresa a parte, digamos, de educación, non se mete en tema de soldos nin os gastos en sí, que xera o edificio e demás, e o Concello pois aporta 86.000. Entón, bueno, así un pouco para resumir, o gasto total en servicios sociais no 2025 ascende a en torno a 1 millón de euros e a aportación municipal son 623.000 euros. É un pouco para que tamén a xente, que creo que está ben, que supoña o esforzo que supón para un concello, máis para un concello tan pequeno, a nivel económico, pois eso, que consideramos que é o servicio básico, evidentemente, porque de atención á poboación, pero que económicamente pois é difícil de soster. Si tamén darmos datos en cada atención, que consideramos que son importantes. En libre concorrencia, en xaneiro, tiñamos 12 personas en lista de agarda, actualmente non hai lista de agarda. En dependencia, sí que é verdad que en xaneiro había 20 veciños e veciñas que solicitaban aumento de horas, polo momento pudemos 15 darlles aumento de horas, e despois, bueno, hai 2 persoas que desgraciadamente faleceron. Temos en lista de agarda, aínda que tamén dicir que a lista de agarda modifícase cada mércores, e estes datos son de martes, había 32 persoas, pero destas 32 persoas hai varias que afortunadamente xa reciben pois, a través de libre concorrencia a axuda ou teñen concedida a prestación económica. Non temos a ninguén a día de hoxe en terceiro grado que non estea atendido. Así que quero públicamente agradecerlle ao personal de servicios sociais, tanto a Laura, a traballadora social, como a María, que é a educadora social, como a Nagore, que é a auxiliar, polo seu traballo, que, bueno, creo que é encomiable, como do calquera traballador e traballadora municipal, pero, bueno, neste caso elas, a verdade é que tenen que lidiar moitas veces con situacións tensas e complexas, e, bueno, non é fácil. Eso pola parte de servicios sociais. E despois, si que quería comentar tamén outro tema, bueno, para que quedeixara constancia. Nos no anterior pleno municipal, si un dos puntos que se levou a pleno foi a aprobación da mesa de contratación, e nos expuxemos que non estábamos de acordo ca proposta que se facía. O 10 de febreiro publicouse unha resolución da alcaldía, bueno, na que se compúxose a mesa de contratación e volveuse a compoñer con funcionarios e funcionarias municipais. Bueno, non seguimos sin estar de acordo, evidentemente a alcaldía é o que tome esa decisión, non nos queixa outra máis que aceptar, pero, bueno, que nos públicamente sí que seguimos a propoñer que se incluya personal laboral, máis sabendo que hai 2 das funcionarias que aí están que teñen unha carga de traballo importantísima e grande, ben, porque unha sustituye as labores de secretaría cando a secretaria non está, e outra, bueno, moitas veces colabora con outros concellos, como é o caso que vai empezar ahora un proceso de colaboración con outro concello. E despois, si tamén nos gustaría saber, porque o día venres 20 de febreiro apareceron un par de técnicos facendo unhas medicións da Deputación, eran da Deputación porque estaba rotulada a furgoneta, o Camiño de Monelos, e si que queremos saber, si sabemos, desde o Concello, se nos notificou para que era. É unha medición do camiño, non... Nada. O sea, estaba aí a furgoneta e os 2 chicos medindo. Despois tamén me preguntan se é que dentro do Concello, e así que non lles souben responder, se se vai levar unha labor de arranxo de certos camiños forestais, porque sí que se fixo un arranxo, entendo que foi con medios propios en Lañas, no camiño este que baixa do monte, que vai a dar a carretera provincial, que hai unha granxa por debaixo, antes da túa casa, bueno, depende, como consideramos antes. Aí, bueno, sí que se cimentou aquela costa que estaba bastante deteriorada, entendo que foi por temas de chuvias, que ese camiño non había tanto que se arranxara, creo, non teño... Había un
entremos por aí e non os coches ali quedou xa algo embarrancado, Claro. había un tren. Entón, se me preguntan se é que se vai levar a algunha acción máis vinculada a camiños que se podan estar en mal estado que efectivamente, bueno, afecten a outras vías, non? Porque ali en Marcilla temos o Camiño do Monte que sí que tamén baixa e tamén barre, sei que hai algún máis en Suevos, claro, non sabemos, é o que me preguntan, entón, bueno, Sí, sí, eso, medida da mente posible que poda dar brigada está actuando en todos os caminos. porque eso fixo que a brigada, entendo, Sí. vale. E despois, tamén me preguntan polo famoso, porque están levantando certo revuelo, o adoquinado de Liñares. Porque, bueno, quedou así meter os adoquins na parte central, e claro, xente sorpréndese porque nunca se fixera ese tipo de actuación así, e non saben, entendo que o adoquinado é para facilitar se hai que abrir, que sea máis fácil, entendo. Pero sí que sorprendiu, e dixo, nin teño ni idea, se eso estaba no proxecto. O adoquinado estaba no proxecto, era un proxecto que xa estaba feito anteriormente, e por onde se abriu, pois para volver a cerrar, queda como marcado por onde se abre, se algún día hai algún problema, sábese por onde está. E xa para que quede señalizado polo caso de avería para que sacan o... Simplemente levantar o O que pasa é que o adoquinado. adoquinado imos ver como funciona ca cobertura tal e despois hai veciños ali que se queixan porque non o puxeron, claro, o adoquinado non está a nivel, parece que xa houve casos de algún que se sueltou que xa houve vir, bueno, non sei se esa obra está certificada. Como todas as obras, hai un director de obra, hai unha garantía, colocaron os adoquins evidentemente son adoquins, non están todos á mesma altura, bueno, leva consigo como calquer vía que está adoquinada, non queda como hormigón, nin queda como asfalto. Dalle un toque, a verdad que resalza bastante o que a pista por ali, ou a carretera, ou como chames, queda ben, o adoquín está para andar por encima dele, todo eso. Si se levantou algún, creo que xa o puseron, evidentemente que ten a súa garantía como todas as obras, entonces, bueno, non ten máis alá. E púsose un pouco porque queda señalizado por onde vais a Sí, pero bueno, é raro. Alguna cousiña máis, alguna pregunta? Bueno, pois damos por rematado.